Imos coa información deportiva. Deportistas individuais de Ribeira recibiron onte as súas becas correspondentes ao pasado ano. A alcaldesa do municipio destacou o bo estado do deporte ribeirense e adiantou a recuperación da gala do deporte local. O Salón de Actos da Casa do Concello de Ribeira foi o lugar escollido para realizar a entrega das axudas aos deportistas individuais correspondentes ao 2025. O concelleiro de Deportes, Alex Vidal, abriu o acto e destacou o traballo realizado polos 20 deportistas que recibiron estas bolsas. Desgraciados, hubo poucos que presentados que por tema de non chegar á puntuación mínima, sabedes como vai isto, quedaron a escasos puntiños de chegar, e seguro que po ano, seguramente que apretando, como digo eu sempre, nos campeonatos, chegarán. O que vamos a facer é, a alcaldesa María San Pedro, pois, fará vos entrega dun cheque na cantidade que vedes no cheque, para que logo non vos asustedes, levan unha pequena retención por ser unha bolsa deportiva, vale, que si no vindeiro ano facedes o IRPF, esos diñeiros serán devoltos. Entre os 20 deportistas que obtiveron a puntuación para conseguir estas bolsas repartíronse 14.000 euros e houbo disciplinas como o taekwondo, o kempo, a vela, o atletismo ou a natación. Logo da entrega das axudas, a alcaldesa María San Pedro afirmou que Ribeira sente un gran orgullo de contar con deportistas de tan alto nivel. Sois para nosotros, pois, un valor super importante, que sois un orgullo y que desde luego para el Concello de Ribeira, pues, es súper importante tener personas como vosotros que encarnáis, pues, esos valores del esfuerzo, del trabajo, del compromiso, de lo que es también ese trabajo en equipo, ¿no? Porque aunque sois deportistas, en este caso individuales, estoy segura que sin el apoyo de vuestros entrenadores, de vuestros clubs, de vuestros compañeros y sobre todo también de ese pilar tan importante como es la familia, ¿no? Porque aunque Alejandro Capi Alborés haya cambiado mucho y tengamos aquí a Ramona, pues en este caso, pues las madres, los padres, las hijas, hermanos, pues sois también una parte fundamental. Para a súa formación e crecemento como deportistas, a rexedora local destacou a boa saúde do deporte ribeirense e garantiu o compromiso do goberno con estas disciplinas. Estamos valorando, intentando que el próximo año, pues, esta convocatoria pueda ser también abierta a la modalidad de parejas, porque hay algunos deportistas, como puede ser el caso del patinaje, que pues en estos últimos años tenemos muchos ejemplos de buenos resultados en los clubes que tenemos de patinaje y que aquí no encajan. Por lo tanto, creo que es un pasito más que tenemos que dar en esta ayuda a todos los deportistas, que aunque a veces, pues, es una cantidad, pues, que, bueno, pues no es que sea gran cosa, pero estoy segura de que os puede ayudar en el día a día. E tamén anunciou a recuperación da Gala do Deporte de Ribeira, que leva varios anos en celebrarse. Creo que es un premio al trabajo, al esfuerzo, y no solo de deportistas individuales, ni de clubs, ni de equipos, sino también, pues, muchas veces a personas que están en la sombra, que trabajan por detrás, que son directivos de un club, pues sin llevar nada a cambio, simplemente, pues, dejando su tiempo, quitándole tiempo, pues, a su familia para dedicárselo a eso, a un club, a ir a abrir una instalación, a ir a llevar, pues, a un grupo de niños a un campeonato el sábado por la mañana, a lavar unas camisetas, a limpiar, a cortar el césped de un campo, a esas pequeñas cosas que son tan grandes y que muchas veces no valoramos. Así que nuestra intención es que a finales de este año podamos tener la gala del deporte para que todos tengáis, pues, más o menos vuestras temporadas terminadas y podamos valorar, pues, todos los méritos. Polo que animou a todos os deportistas do municipio a seguir demostrando o mellor de si mesmos.